Estou un pouco conxelada. Onde estás agora? Estou en Bremen. E recordo sempre na casa os nosos pais falando en galego e nos contestando en castelán. Vivimos en Vigo, pero non nacimos en Vigo. E cando estabas no instituto, cantas clases en galego e cantas clases en castelán tiñades? Pois, os 3 primeiros anos, quitando a clase de lingua galega, o resto eran en castelán. Todas, non? Sí, e logo recordo que o último ano en COU tiñamos un profe que nos daba química, que daba as clases en galego. Falar sempre castelán na casa, pois falaba castelán porque o galego non era unha cousa que surxise así moi natural, inda que teño así un coñecemento inconsciente e intrínseco do galego. Eu creo que máis que nada por a educación nunha cidade grande como é Vigo. Dende estas navidades que decidimos así un pouco ti e máis eu falar galego na casa. Intento falo cando chamo a miña nai por teléfono, cando falo co meu pai, cando falo coa miña avoa, cando falo contigo, incluso escribindo polo Skype. Bueno, preguntelle a mamá que pensaba, que Sí. decía, paréceme raro que faledes así en galego. Preguntei yo a abuela e díxome, ai, non me gusta. E claro, é de outra xeneración, de que, claro, falar galego da aldea, da xente inculta, da xente pobre. Nas cidades, que a experiencia que eu teño en Vigo, ninguén fala galego. Un día empezo a falar galego cos meus amigos que falan en castelán. E moitos deles dime, pero que non falas correcto? Dis palabras mal. Eso botame para atrás. Tanto orgullo de somos galegos, cultura e tal. E alguén anímase a falar cando en realidade mogollón de xente quere facelo, pero non se atreve por vergonza. Esta vergonza de recoñecer, pois eso, que temos as nosas cousas, as nosas particularidades e que sempre son peores que as do resto. Os pailáns. Hai que educar a xente, igual que educar os teus pais, hai que educar a xente do teu entorno. Hai que educar os abuelos, hai que educar... Igual que te educan a ti. Porque estando fora da casa, vindo noutro país, intentando aprender a lingua deste país, tendo que falar inglés, ademais... En que país? En Dinamarca. Dábame moita rabia falar inglés sen ningún tipo de vergonza, ou estar a aprender danés, sabes, intentar falalo, e logo non falar galego. Parecíame ridículo, porque galego sei non falar perfectamente. Mira, cantos daneses hai? No mundo, 5 millóns. Cantos galegos hai? 3 millóns e medio, creo. Que o galego non é unha lingua que fale tan pouca xente. Eu creo que se todo o mundo que nace en Galicia falara galego non sería tan pouca xente. Pero non sei eu que proporción de galego falantes hai. Nos na antigüedade todas sempre fomos dominados e todas estas cousas. Pois ao final tes medo. Estou falando con mamá. Sabes que hai situacións nas que non ten por que cambiar de idioma. Se vai ao médico porque lle ten que falar ao médico en castelán. Sabes, cando ela non fala nunca en castelán. Teño unha lingua que me gusta. Gústame como sona, pareceme unha lingua super doce e super divertida, pareceme guai. Eu creo que é unha cuestión de que ti te tes que dar conta. De que che gusta, de que podes falalo e de que non hai vergonza e vencer ese complexo. Cando te decides, pois a min gustaríame que a xente apoiase máis as persoas que intentan falar galego. Sobre todo que non se risen. Sobre todo que non se risen e que non xulguen. O primeiro é unha cuestión individual, que ti podendo escoller decidas o que é máis cómodo para ti. Se é máis cómodo falar en castelán, pois falas en castelán, se é máis cómodo falar en galego, escolle o que queiras. E logo tamén está unha parte educacional, que é o que fan nas escolas, que sabes que deberían promovelo máis. É importante, case, que falar na escola é a familia. Sabes que tamén os pais que intentaran transmitir aos fillos falar en galego. A nova normativa galega pareceme antinatural unha aproximación así ao portugués, porque basicamente por motivos políticos. Por que se teñen que obligar facer esa evolución que non é natural? Porque a xente non di eso.
Eu só escoito eso na tele, pero por que teñen que dicilo, por que é así? Esas asociacións de nacionalismo coa lingua... O galego non é dos nacionalistas. Exactamente, pero cando se relacionan, porque a xente que non é nacionalista, que ve o nacionalismo como algo radical, supoño, que asocia, sabes, de alguma forma, o idioma con esa ideoloxía política, entón é por eso que non... Cousa respetable totalmente, Sí. por suposto. Sí. Pero sí, está claro que cando as linguas son un instrumento de poder... E tampouco creo que sexa cousa de falo solo galego, non. falo solo castelán ou... Cidadano Eu creo que hai que ser natural no sentido é maravilloso e fantástico aprender esta lingua porque é unha cousa nosa e por suposto defendela igual que defendes os teus montes, igual que defendes a túa casa, porque os teus lindes, por suposto, por unha cousa de respeto, como respetas aos teus pais. Se os pais non lle falan, ainda por riba, non poden ver na tele... Non escoitamos música, non vemos na tele, non nos falan ao redor. Como vas a aprender unha lingua? Non les en galego. Que boa xa, nin que está guai. É chambo. É que as cousas obligadas son as peores. Se te obligan a facer algo que lle vas coller é manía. Esa é a única cousa que eu vexo. Entón, que deixen liberdade, pero que fagan reflexionar, que che den liberdade de falar no que queiras, como xa hai, pero que tamén che den opcións a aprender mellor unha lingua, se queres falar nela. E a usala máis. Claro. E a ter a oportunidade de utilizar. O que máis me gusta en galego é bo. Eu falo. Ti falas. Ti falas. Eu falo. Eu falo. Eu falo. Eu falo.